Que tal, Bernardo? Que tal? Ei, Canto tempo, que alegría. alegría! Epa, Que villas aquí? que tal? Nunca Como tal, le? Nunca tal pasou. Que tal pasou? Ben. Benvido a Milladoiro. O tempo defendendo o ensino público e agora, polo que me estás contando, a alternativa dentro do ensino son logo vai polo estilo das escolas semente. Non nego que as escolas semente están a facer un labor que ten os seus froitos. Non o vou negar, ten os seus froitos, porque pues, entendo que, sei que as familias que levan aí as súas crianzas, bueno, pues, manteñen a lingua, nese contexto, manteñen a lingua cando son pequenas, en infantil, en primaria, cousa que eu tiven moito que pelexar para que o meu rapaz e a miña rapaza cando empezaron a escola, cando chegaran a casa, que mantiveran o galego na casa. Tiven moito que pelexar. Claro, aí é unha batalla que, bueno, que vai indo, non? Que... Agora vamos colocar a Tina Formoso avó. Vamos colocar a Tina Formoso con uns anos máis e ali con un netiño e máis unha netiña. Entón, que vas recomendar? Porque aí é onde o que conta é cando hai que decidir. Cando hai que decidir, entón, no momento en que se escolarice con un ano ou dous, que recomendarías? É que vouche preguntar que ti sempre foches diante de min e tes idade de ter netos antes, que vas recomendar ti? Eu teño clarísimo. Dime. Eu teño absolutamente claro. Eu estou disposto a pagar a escola dos netos. Non os teño, mas Cando os teñas? Mas se os teño no ano próximo ou dentro de 2 ou dentro de 3, eu, se van a unha escola semente, comprométome a sufragar os custos de escolarizar esas crianzas. Iso primeiro. E segundo, teño a esperanza de que agora, cando deixe de estar en activo no ensino público, que me admitan como colaborador nas escolas semente, aínda que sexa só para ir contar un conto. Pareceme xenial. Eu tamén iría, non sei contar non conto moi ben, pero iría colaborar no que fose.